Pois preguntáballe se había caricaturas de Ricardo Carballo Calero, porque este escritor homenaxeado este ano polo Día das Letras está no libro As letras en caricatura, do que é autor e autoeditor o escritor e debuxante Héctor Picallo. Moi boas tardes, Héctor. Hola, moi boa tarde a todos. Bueno, antes de nada, e xa que estamos falando de Carballo Calero, como caricaturizas? Bueno, pois eu a Carballo Calero caricaturizo vinculado a un dos seus grandes temas, que é o ciclo artúrico, Lanzarote do Lago, a Raíña Xenebra, a busca da illa de Avalon, a illa das mazás coloradas, e atrás del como escenario pois vese un galeón portugués e máis o Santo Graal, que ven a ser o propio cáliz do Cebreiro. É unha das 60 caricaturas dos escritores e escritoras homenaxeados polo Día das Letras desde que empezou a celebrarse no 1963, non é así? Sí, efectivamente. Todas son acuarelas, pero cada unha ten, digamos, un elemento de collage, non é? Sí, bueno, hai algunhas que son exclusivamente acuarela con tinta china e hai outras que son acuarela con algún outro elemento, algún outro material. Por exemplo, poden ter recortes de xornal, poden ter de tapizar. Por exemplo, Carballo Calero leva unha especie de chaleque así con teas de tapizar os sofás, así moi chula. Despois outros levan anacos de madeira ou incluso anacos de cortiza, por exemplo. Como te puxeches a este traballo, Héctor? Como se che ocorreu? A ver, vou caricaturizar todos os escritores e escritoras das letras. Pois primeiro, había anos un libriño que se chamaba Tilirín e as letras galegas, que era, digamos, un libro pequeno destinado ao público infantil onde se recollían todas as imaxes dos escritores e escritoras de ata ese momento homenaxeados, pero en cada lámina había dous personaxes. Neste caso, preferín facer unha serie máis para outros públicos, para poder ser público xa, digamos, da ESO, pode ser de secundaria, pero tamén para adultos, onde apareza, por exemplo, en cada lámina de caricatura unha única persoa. E despois, no lateral esquerdo, pois a biografía, digamos, abreviada de cada un dos personaxes. E incluso con textos de outras persoas, de outros escritores ou de bibliotecarios, en fin, de outras persoas que falan dese escritor ou escritora, non? Sí, a ver, o que pasa é que intenta resumir e incluso actualizar certas biografías. Polo tanto, por exemplo, Malores Villanueva fixo un traballo moi interesante sobre Antón Fraguas, pois ela cedinlle parte da voz para que puidese reproducir o que para ela significa Fraguas, ou para a bibliotecaria Cris de Caldas, pois que dixese algo vinculado a Carlos Casares, Elias Ríos, con respecto a María Victoria Moreno, porque foi biógrafa ou é biógrafa de María Victoria Moreno, e outras escritoras e escritores, por exemplo. As letras en caricatura é un libro de Héctor Picallo con prólogo de Fina Casal de Rei, con epílogo de Mercedes Queixas. É un berro, a verdade, que sae deste libro pasadas páxinas, porque, claro, o ter así a panorámica completa da literatura galega contemporánea, non? Polos escritores que mereceron un Día das Letras, resulta que só hai 4 mulleres. Escandaloso, non crees, Héctor? Sí, é bastante, primeiro escandaloso, e segundo, a ver se tomamos nota, nos deixamos xa un pouquiño de tanto varón ou home, porque, a ver, hai poetas e escritoras galegas boísimas que están aí agardando. Eu fago un berro por Xela Arias, hai moito tempo que se leva agardando, como podería ser tamén Luisa Villalta ou Begoña Camaño, pero é moi significativo que de 60 autores e autoras que se levan celebrando ata o día de hoxe solamente 4 sexan mulleres. Sí, desde logo. E o velos así xuntos nas caricaturas que ti lles faz. Por certo, cal foi a caricatura, típica pregunta de xornalista, a que máis che gustou ou a que máis che custou? Contesta por onde queiras. A que máis me gustou non sei, porque cada unha intento darlle unha pincelada, interesante e atractiva para o observador, xa non tanto para min, non para a xente que consulte o libro. Pero das que máis traballo me custou foi, por
exemplo, Afonso X Sabio, porque, claro, que faz o rei na súa corte, cos seus súbditos e todo iso? Non nos interesa, ou polo menos a mí non me interesaba. Polo tanto, fixen unha carta de naipe estilo inglés que ten dúas caras, non? A cara superior, que vemos o rei, o soberano, que é poeta, que está recitando as cantigas de Santa María, en fronte ten a Santa María, e se lle damos a volta á carta aparece o rei guerreiro, o rei colonizador, o rei que conquista, por exemplo, Cádiz, non? E despois vai ataviado tamén con determinados elementos vinculados á súa biografía, por exemplo, o Tratado de Dados e Xadrez, que el manda elaborar, despois unha especie de embarcación simulando a conquista, por exemplo, de Cádiz. A verdade é que un traballo... Canto tempo che levou? Isto tivo que levar... Eso son, entre o que é as caricaturas en sí, as biografías, as correccións, bueno, a portada que elaborou meu irmán, etcétera, aproximadamente son 3 anos. 3 anos, pues sí, non me extraña porque son caricaturas, en fin, se teñen ocasión de velas, que por certo, hai que buscar o libro, non sei se por internet hai posibilidade de compralo, Heitor, pero está distribuído, claro, o ser autoedición está nunhas poucas librerías. Están as que máis ou menos me foron pedindo, en aquelas que son para min de referencia, en certa maneira, e ao mesmo tempo de fácil contacto con elas, porque son cliente desde hai moito tempo, non? Pero hai outras formas, por exemplo, de adquisición, mandándome un correo electrónico, pero bueno, eu preferiblemente prefiro que se lle dé un peso ás librerías, que son os nosos escaparates, e a día de hoxe, con este tempo de coronavirus, máis escaparates son para nós. Desde logo, pero bueno, poñendo as letras en caricatura, pescudando, seguramente que se atopa a forma de ter o libro, se non estamos preto dunha desas librerías. Pois nada, ele é Heitor Picallo, autor das letras en caricatura e dun fato de libros infantís, de ensaios, de poemas, e resulta que chama a atención que se formou como enxeñeiro naval, bueno, cousas que pasan, non? Sí, en terras de Carballo Calero, en Ferrol. En Ferrol. Pois nada, moitísimas gracias por falarnos deste libro e esperamos que teña un longo percorrido. As letras en caricatura, acórdense. Moitas gracias, Heitor. Graciñas a vos, unha aperta.